Comezamos polo BNG. Moitas grazas, moi bo día. O barco, o leafume, a impotencia, a rabia. Antes de nada vai a nosa solidaridade e apoio a toda a veciñanza afectada polo lume no noso concello e na nosa comarca. O noso agradecemento tamén a todas as persoas que estiveron axudando e combatendo as lamas e que seguen combatendo as lamas estes días. Hai uns días falecía Xoán Xosé Rodríguez, unha persoa que estaba convencido da importancia de participar na vida política. Asido a este salón de plenos, Pepe do Meirado tiña unha visión positiva do labor político. Evidentemente, unha persoa que leva 26 anos de alcalde ten tamén unha visión positiva da importancia de participar na vida política. É tempo suficiente para demostrar que a política como servizo público é esencial para a sociedade. De aí o noso profundo respecto á decisión pola que hoxe se nos convoca a este pleno no que o barco, o leafume, a impotencia e a rabia. Falta experiencia e o rodaje. Antonio. Buenos días. Nosotros también queremos hacer un reconocimiento a toda esta gente que está luchando con esta lacra que es los incendios. Hoy que debería ser un día, digamos, feliz para todos por sus cambios de vida. Nosotros dejamos un alcalde y nos viene otro. Entonces, un día que tenía que ser alegre es un día un poco triste. Y de todas formas, agradecerte todos estos años. Hiciste un trabajo, será más reconocido por unos, menos reconocido por otros. Yo sé que te comenté que salimos de puntos distintos, pero queremos llegar al mismo punto, que es el bienestar del pueblo, que el pueblo crezca, que el pueblo sea un pueblo alegre y jovial. Y nada, suerte en tu nueva etapa y a disfrutar de la vida, que es lo único que nos queda al final, disfrutar y disfrutar. Y a ti, bueno, estamos aquí con la mano tendida como siempre, como decía Alfredo, todos los temas importantes vamos a la unanimidad, seguiremos trabajando, seguiremos colaborando y por el bien del pueblo. Gracias a vos. Eu agora, en nome do Grupo Municipal do Partido Socialista, tamén quero decir unhas palabras. Hoxe, día de loito para toda a nosa comarca, despois da maior catástrofe natural que estamos a sufrir coa vaga de incendios, non é un día calquera, nin é un día fácil para todas as concelleiras e concelleiros do Grupo Municipal do PSDG, PSOE do Barco. Hoxe pechase un capítulo moi importante na historia do Barco de Valdeorras, e facémolo con gratitude, con emoción e, sobre todo, con profundo respeto. Marcha quen foi máis que un alcalde, vaise un respetado referente na política galega, unha figura clave na transformación do Concello do Barco, a persoa que durante 26 anos estivo á súa fronte, con traballo e entrega incansables, con carisma, con proximidade e cun compromiso que nos marcou a todos os que tivemos a honra de camiñar ao teu lado. Cando chegaches á alcaldía, atopaches un pobo estancado, cheo de necesidades e de soños por cumprir. E hoxe deixarnos un concello moderno, dinámico, cheo de vida, un lugar do que sentirnos orgullosos, un lugar para vivir. Esa transformación non foi froito do azar nin da sorte, senón do traballo constante, da visión de futuro e do amor sincero polo teu pobo. Para min, tamén foi unha honra e un privilexio estar ao teu lado. Aprendín co teu exemplo, coa túa capacidade para liderar sin estridencias, para construir consensos e para poñer sempre por diante o benestar dos veciños e veciñas do Barco. Dende o Grupo Municipal Socialista, todas as compañeiras e compañeiros que aquí estamos, e seguro que os que nos precederon, sentímonos fondamente orgullosos de formar parte deste camiño e de ter contribuído xuntos á transformación do noso pobo. Desexámosche o mellor nesta merecida nova etapa que agora comeza, rodeada da túa familia, que tamén foi parte silenciosa pero esencial desta viaxe. Disfruta do descanso, dos teus e de todo o que aínda está por vir. Grazas por todo, alcalde.